Un tiroteo interrompeu a tranquilidade dos veciños nos barrios ourensáns da Ponte e do 21. Foi de madrugada durante unha liorta entre dúas persoas. Un dos implicados na lea disparou supostamente varias veces contra outro home que saíu ileso. O presunto agresor xa foi detido por tentativa de homicidio e nas próximas horas vai pasar a disposición xudicial. Na zona din que os incidentes son habituais. De vez en cando hai algo así, liortas, sobre todo entre xente que ten problemas de drogadiccións e cousas desas, pero vamos, que se chegue a ese extremo nunca oí nada semellante, vamos. Jolines, eu vivo nunha calle alá para arriba que digo, madre mía, pasa cada elemento por ali, que van para Covadonga a buscar drogas e demais. E como sigamos así, non sei onde terminaremos, porque se andamos a tiros, xa me dirás. Ola, boa tarde. Luns 24 de agosto, benvidos ao Galicia Noticias. A Policía Nacional investiga a aparición dun cadáver no polígono do Caramuxo, en Vigo. Trátase do corpo dun home en avanzado estado de descomposición. Atopárono uns traballadores. Polo momento, non se atoparon sinais de violencia, polo que todas as hipóteses están abertas. En Pontevedra ardeu un vehículo abandonado en Mollabao, baixo a ponte da AP9. O lume ameazou algunhas vivendas próximas e provocou unha fumareda importante. A rápida actuación dos bombeiros evitou males maiores. Algúns veciños da zona xa denunciaran a presenza do coche abandonado dende o mes de abril e o risco que supoñía para eles e tamén para o medio ambiente. Moita xente ven aquí a aparcar, pero o que pasa é que tamén un punto de abandono de vehículos por parte de ciudadanos irresponsables, pero tamén punto de recolocación de abandono de vehículos de outros barrios de Pontevedra que non foron abandonados inicialmente aquí. Os veciños de Cea en Vila García están fartos de vivir, din, rodeados de ferralla. Botanlle a culpa a unha chatarrería. Levan anos con problemas para moverse cos vehículos polas rúas, pero tamén denuncian que xa é un problema de saúde pública. O Concello di que a chatarrería non ten licenza e pídelle á Xunta que a peche de vez. Porque nós, se te vendemos un vertido por aí, sancionanos non, pois, eles que fan o mismo. E queremos é que limpien o camiño, para que os coches pasen e non se pinchen as rodas, cando pasen e estean eles, nos deixen pasar. Aquí no Galicia Noticias adoitamos recoller testemunhos de afectados por roubos e furtos queixándose de que non hai xustiza ou do que os ladróns entran e saen do cárcere con demasiada facilidade e volven ás andadas. Nós hoxe quixemos confrontar estas opinións, estas sensacións, coa realidade que se vive nos xulgados e que nos expliquen como funciona o sistema. Unha xuíza deunos as claves esta mesma mañá. Esa sensación que hai a veces de que as pequenas infraccións son impunes, iso non é certo. Hai unha pena, exponse a unha condena e a unha responsabilidade civil. Cando son estes delitos máis leves, pola contía, en principio, pois esas penas son de multa, pero o impago desa multa pode dar lugar a unha privación de liberdade. Xa están nos xulgados de Ribeira os detidos na operación contra o narcotráfico desenvolvida esta fin de semana na Pobra do Caramiñal. María Calvo, hai novidades, contanos. Pois sí, porque finalmente confirmase que son 3 os detidos tras esta operación contra o narcotráfico acusados de pertenza a organización criminal e tráfico de drogas. Entre eles destaca o líder do histórico clan dos Fanchos, ao que a policía atribúe a coordinación do Alixo. Os 3 homes detidos foron trasladados sobre as 10 da mañá aquí ata os xulgados de Ribeira, onde a arestora aínda permanecen no interior das dependencias xudiciais agardando a decisión que tome a xuíza sobre eles. A investigación desta operación comezou o 20 de agosto cando detectaron unha descarga de gran cantidade de droga desde 2 embarcacións nunha praia da Pobra. A policía, que contou coa colaboración da axencia DEA estadounidense, seguiu os movimentos do clan que se encargaba da descarga e da custodia da droga. Os axentes interviñeron cando trasladaban o alixo dende unha vivenda a un alpendre, a unha vivenda situado xunto á praia do Conchido na Pobra do Caramiñal, e aí foi cando interviñeron e donde atoparon a maior parte da droga. En total, 1.410 kilos de cocaína, 100 gramos de heroína, cartos en efectivo e ademais tamén outros efectos importantes para a investigación. A operación contra o narcotráfico desta fin de semana foi posible grazas a unha investigación que comezou o pasado día 20 de agosto. Ese día, os axentes coñeceron que 2 embarcacións introducirán unha importante partida de cocaína a través dunha praia da Pobra do Caramiñal.
Agardaron a que houbera movementos en terra para intervir. El día 21 se detectó una serie de movimientos que nos permitió, en la madrugada del 21 al 22, detectar cómo trasladaban esa droga de un punto a otro. Una vez intervenida, efectivamente, y practicados los registros, se detecta que hay una gran cantidad de droga en el domicilio y en el galpón donde habían ocultado la droga a la espera de trasladarla. Es nuevamente un éxito en este tipo de operativo, dado que las lanchas son muy difíciles de atacar en el agua y nos ha permitido precisamente intervenir la droga ya una vez en tierra. Nesta operación do Údico Central interviñeron os 1.410 kilos de cocaína, 100 gramos de heroína, diñeiro en efectivo e outros efectos de interese para a investigación. Utilizaban una zona, un galpón, una especie de nave muy pequeñita, muy próxima a lo que es la playa, donde alijaban y de ahí la iban pasando al domicilio a la espera posiblemente de llevar a cabo el traslado a otros países del centro de Europa. A operación saldouse coa detención de 3 homes, entre eles o líder do clan dos Fanchos, como presunto encargado de coordinar a recepción e custodia da droga. Consideran os 3 arrestados presuntos responsables dos delitos de pertencia a organización criminal e de tráfico de drogas. A Policía Nacional investiga a aparición dun cadáver esta mañá nunha nave industrial de Vigo. Sucedeu no polígono do Caramuxo, en Sampaio de Navia, e segundo as primeiras análises non presentaba aparentes sinais de violencia. O corpo apareceu na parte traseira dunha empresa onde habitualmente aparcan os seus traballadores. A nave reabrira hoxe as súas portas despois de varias semanas pechada por vacacións e foron 2 empregadas as que localizaron o corpo sen evidentes síntomas de descomposición. A espera do resultado da autopsia, a policía investiga a identidade da vítima e tamén as circunstancias desta morte. E un tiroteo interrompeu a tranquilidade dos barrios ourensáns da Ponte e do 21 a madrugada do domingo. Unha liorta entre 2 persoas rematou cun detido acusado dun delito de tentativa de homicidio por, supostamente, disparar varias veces contra outro home que saiu ileso. Está previsto que o detido pase nas próximas horas a disposición xudicial. Foi nesta rúa Río Arnoia onde tivo lugar a liorta madrugada do domingo, pero todo comezaron as horas antes nun local da rúa Ramón Cabanillas, no centro da cidade. Alí, supostamente, un home tentou roubarlle os cartos a outro e ao non conseguilo ameazou con atopalo máis adiante. A presunta vítima volveu a casa en taxi e cando baixou na rúa Río Arnoia, o home co que discutira saiu dun coche, ameazouno de morte e disparoulle 3 veces. De vez en cando hai algo así, liortas, sobre todo entre xente que ten problemas de drogadiccións e cousas desas, pero vamos, que se chegue a ese extremo nunca oí nada semellante, vamos. O presunto atacante errou os disparos e a vítima agochouse detrás duns colectores. Na mentres os veciños a chamaran a policía ao escoitar os berros e decatarse de que un levaba unha pistola e outro un coitelo. Hasta el día de hoy nunca he visto algo así aquí. Sería algo nuevo para mí, la verdad. Estamos hablando de algo mucho más relevante y de mayor impacto y, bueno, imagínate. A policía interceptou o presunto agresor no seu coche acompañado doutra persoa nunha glorieta nas inmediacións da comisaría da policía local. Foi detido como presunto autor dun delito de tentativa de homicidio. Os veciños do barrio din que xa case están afeitos a outro tipo de conflitos, pero que isto xa chega a outro nivel. Hombre, claro, jolines, eu vivo nunha calle alá para arriba que digo, madre mía, pasa cada elemento por ali. Sempre hai algún tipo de lío ou algo, sempre hai algo. E como sigamos así, non sei onde terminaremos, porque se andamos a tiros, se me dirás. O detido é veciño de Ourense, ten 33 anos e numerosos antecedentes policiais. Polo de agora permanece detido na Comisaría da Policía Nacional á espera de pasar nas próximas horas a disposición xudicial. Atendan a isto, un interno do cárcere da Lama intentou acuitelar un funcionario da prisión cun cepillo de dentes afiado despois de negarse a un cacheo. O reo considerado perigoso tamén agrediu outros traballadores a golpes, a puñetazos e mordeduras. Os funcionarios conseguiron reducilo interno, pero din que esta situación puido evitarlo. Reclaman medidas encamiñadas a garantir a súa seguridade física. Varios funcionarios da prisión da Lama sufriron un episodio de violencia cando un interno considerado perigoso se negou a saír da cela para someterse a un cacheo. A un deles tentou acoitelalo cun cepillo de dentes afilado. Es un objeto que ellos fabrican, construyen con lo que tienen a mano. En este caso era un cepillo de dientes que el mango lo había afilado contra la piedra del patio, se supone, y le había hecho una especie de puñal
con punta para utilizarlo como arma agresiva. Pero que, bueno, gracias a un peto que tenemos de protección antipinchos, pues no le produjo heridas. O interno empregou unha cadeira para agredir os traballadores, propinándolles tamén patadas, puñazos e mordeduras. En la Lama tenemos módulos de personas violentas. Lo que pasa es que estamos en obras. Esta persona se la ha clasificado como inadaptada, pero hay antecedentes que dicen que es una persona violenta. Y una persona violenta no puede estar en un módulo de inadaptados, porque estructuralmente o materialmente no tenemos esa capacidad de actuación. Os funcionarios de prisións piden medios encamiñados a garantir a súa seguridade física. El traje no es útil para la función que nos lo quieren dar, que es entrar en una celda. Lo que se debería conseguir es medios para que esa persona que no quiere salir de la celda salga por sus propios medios, porque es un sitio muy angosto. Tiene que haber medios coercitivos, que llamamos nosotros, para obligar a esa persona a que salga. Para conseguilo, os funcionarios de prisións demandan a modificación da normativa que regula o seu traballo a que cualifican de obsoleta. Teve toda asustada cos lóstrigos e eso só lo quedou nun susto, la verdad. Pero bueno, que se me marchou a luz, volveu, puxen unha vela que por si acaso se me iba a luz. Pero o ruido, vamos, horrible, horrible. E agora pola mañá, pois que non temos ascensor, claro, chame, dice que teñen moitas incidencias, por culpa dice por iso foi da tronada todo. Un piloto de rallies faleceu onte pola mañá na proba de montaña de subida a Taboadela. O incendio tralo impacto fixo imposible o rescate do piloto. O Concello de Taboadela está conmocionado co accidente. Conmoción porque Jesús López, o piloto falecido, era moi coñecido aquí na zona, non só por o seu vencellamento ao mundo do automobilismo, senón tamén como responsable dunha chapistería no lugar de Reboreda, na parroquia de Seixalbo, xa no concello de Ourense. O accidente producíase nesta estrada que une Taboadela con Allariz a moi poucos metros xa da meta. Aquí nestas retas as barquetas alcanzan altas velocidades e o impacto foi brutal contra esta árbore. O posterior incendio fixo imposible o seu rescate con vida. No sinistro houbo 2 persoas feridas máis, 2 espectadores que seguían a proba desta subida a Taboadela. Foron trasladados ao complexo hospitalario universitario de Ourense. Grazas, Alberto. O incendio dun coche abandonado baixo a ponte da autoestrada en Pontevedra reactivou as queixas dos veciños do barrio de Mollabao polo que consideran o desleixo das autoridades con esta zona da cidade. Denuncian que hai máis vehículos abandonados nesa e noutras parcelas usadas como aparcadoiros e constitúen un perigo para a seguridade, din, e tamén para o medio ambiente. Os veciños do barrio de Mollabao xa denunciaran a presenza deste coche abandonado hai máis de 4 meses baixo a ponte da autoestrada e advertiran do risco que supoñía. Onte á tarde confirmáronse os seus presaxios. O coche comezou a arder e obrigou a intervir os bombeiros. Os veciños aseguran que non é a primeira vez que sucede e que na contorna hai varias parcelas similares onde acaban depositados vehículos abandonados. Sí, ya es el segundo, que yo recuerdo que ya es el segundo, que ardió en pouco tempo. Lo que pasa é que tamén un punto de abandono de vehículos por parte de ciudadanos irresponsables, pero tamén punto de recolocación de abandono de vehículos de outros barrios de Pontevedra. O problema é que non se retiran, e ao non retirarse, pois aparecen persoas que veñen a roubar pezas. O coche está sendo desguazado na vía pública. Rapazada que ven a facer vandalismo ou a xogar con el e tamén é perigoso. Estamos tamén moi preto da ría, entón todos os líquidos, aceites, fluidos, todo eso termina escurríndose e remata finalmente na ría, cando ese coche o que tiña que ser tramitado para a súa destrucción como residuo sólido urbano, e iso non sucede. Os coches abandonados din os veciños que son só un exemplo do desleixo das autoridades co barrio. Hace años que tendrían que haber intervenido. Nos tienen completamente marginados, Yo llevo 30 años viviendo aquí e nunca vi que hicieran nada. O espazo debaixo da ponte da P9 está moi degradado porque non ten nin puntos de luz, as baixantes de auga todas están rotas, o ruido que fai a ponte é bastante insufrible para os veciños, e ainda por enriba abandonanse os coches. Cando son abandonados non se retiran, entón non o que lle pedimos a administracións tanto local como autonómica ou como Estado que teñen competencias aquí é que actúen, e este episodio do coche pois é unha exemplificación e ilustra moi ben o que pasa en Mollabao, que hai problemas e como non se actúa, eses problemas só van a maiores.
Desde o Concello aseguran que os coches abandonados vanse retirar, pero deben seguir os prazos legais. Tamén anunciaron que en setembro comezarán as obras do proxecto de reforma da contorna de Rosalía de Castro e a parcela dos Circos, que transformarán esta zona. A intervención non inclúe as parcelas baixo a ponte, que son privadas. Non moi lonxe dai, os veciños de Cea en Vilagarcía están fartos de vivir rodeados de ferralla. Botanlle a culpa a unha chatarrería. Levan anos con problemas para moverense cos vehículos polas rúas, pero tamén denuncian que xa se trata dun problema de saúde pública. Din os veciños de Cea que o problema comezou hai 4 anos, cando un incendio forestal arrasou o interior da chatarrería. Dende entón, aseguran, o negocio trasladouse ao exterior, formando un vertedoiro nos marxes da estrada. Porque nós, se vendemos un vertido por aí, sancionanos non, pois, eles que fan o mismo. E según o Concello, é ilegal. É ilegal porque eles non teñen licencia de abertura nin de nada. O que queremos é que limpien o camiño, para que os coches pasen e non se pinchen as rodas, cando pasen e estean eles, nos deixen pasar, e nada máis. Ademais dun problema ambiental e de salubridade, din que están fartos de ter que agardar a que os camións fagan as descargas para poder circular por esta pista que dá acceso ás súas casas. Un chico outro día 10 minutos, estuve esperando ao final, dou a volta e marchou, iba para Caldas, dou volta alrededor ao mellor 2 kilómetros. Eles que traballan, pero que tamén teñan que se poidan pasar con coches. O Concello de Vilagarcía pídelle á Xunta, que ten a competencia nestes terreos rústicos, que peche e desmantele unha instalación que acumula 18 denuncias do Seprona e non ten licencia de apertura. Yo te puedo decir que si llego a saber que no hay licencia, yo no me embarco en este negocio familiar que lleva abierto años, da de comer a muchísima gente. Despois das últimas protestas, o negocio comprometeuse a retirar a ferralla nas próximas semanas. Esta mañá comezaron cos traballos. A policía, cando estuvemos en concentración outro día, daba un margen de unha semana de margen, que tiña que ir ao Concello, pedir un permiso para carga e descarga. Claro que se nos ha ido en las manos, yo hablé con ellos, le dije mínimo un mes. Dende a chatarrería piden tempo, pero estes veciños de Cea no Pousadoiro teñen a paciencia esgotada e agardan ver a pista completamente despexada antes de que remate o mes. Facémonos eco agora dunha queixa bastante habitual. Delincuentes que entran e saen do xulgado repetidamente e que seguen campando as súas anchas. Buscamos a xustificación dentro da propia xustiza. Unos clientes hace un par de meses le robaron la cadena, las pillaron con la cadena y con todo y no les hicieron nada. Igual que al que nos entró en la tienda, lo cogieron y para cuando estaba poniendo la denuncia ya estaba saliendo. É a eterna queixa tantas veces repetida, por exemplo, en furtos. Entran por unha porta e saen pola outra. Eso non é moi exacto, porque non contamos con tantas portas, ou será a mesma. Esa sensación que hai a veces de que as pequenas infraccións son impunes, iso non é certo. Hai unha pena, exponse a unha condena. Pero que pasa mentres? Estoy indignada porque me han robado, porque es la tercera vez en este año. Repiten, seguen roubando. Dicimos que reinciden, pero esa reincidencia é distinta para a xustiza. As últimas reformas legislativas, no caso da multirreincidencia, busca xustamente poñer coto a estas situacións. Reincidencia en que consiste? En que unha persoa conte, cando menos, con unha condena previa firme por un delito do mesmo título do Código Penal. Segundo suposto, reincidencia está así por suposta enfermidade mental. Eso fue de la madrugada del jueves para el viernes. Vale, el sábado ya andaba por aquí. Y solo le pedimos a la juez, al juez, a quien sea, que hagan algo, porque yo creo que lo que están esperando a que ese personaje mate a alguien. Os que se queixan son campistas de Vilanova de Arousa ameazados e agredidos por un veciño supostamente enfermo. O xuiz ou xuiza de garda non pode ordenar que a persoa detida ingrese nun centro para desintoxicación ou nun centro para tratamento psiquiátrico. Iso non é unha opción. Esa prisión provisional tantas veces demandada non é unha medida para acordar o show. Hai requisitos legais? Eses riscos están asociados ao risco de fuga, de poder evadirse da acción da xustiza, ao risco de destrucción de fontes de proba, ao risco de atentar contra a víctima. E hai conciencia persoal. Eu lembro o nome das primeiras persoas que metín en prisión provisional porque eres consciente do que supón o ingreso nun centro penitenciario. A sensación de simplemente entrar nunha prisión que se van pechando as portas, vas sin ningún efecto persoal.
Saben que moitos deses delincuentes son persoas ás que lle fallou o resto do sistema. Persoas con saúde mental, con problemas de saúde mental, o sistema sanitario fracasa con eles, rematan no xulgado de garda. Cando as persoas con problemas económicos e sociais o sistema non é capaz de amparalos, acaban no xulgado de garda. Ser garantista, din, non é ser ineficaz, hai que protexer a vítima, pero garantindo un proceso xusto tamén para os acusados. Momentos de tensión, os que se viviron nas últimas horas nas Illas Cíes. Un traballador da hostalería do Parque Natural foi evacuado de urxencia despois de sufrir síntomas dun posible ictus. Un helicóptero do Servizo de Gardacostas desprazouse rapidamente ao lugar e trasladou o home ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Sucedeu na coñecida como Illa de Monteagudo. A rápida actuación de todos os axentes implicados foi clave ante esta situación de risco vital. E unha forte treboada rexistrada en Lugo contra a medianoite provocou diversas incidencias na cidade. Os bombeiros tiveron que atender caídas de árbores e de cables, mentres que parte da rede de semáforos non funcionou ata o mediodía. En total escuridade. Así foi como quedou boa parte de Lugo tras a treboada rexistrada a medianoite. Ademais da afectar a iluminación pública, no centro e no sur da cidade tamén deixou de funcionar a rede de semáforos que se foi recuperando durante a mañá grazas ao traballo dos técnicos. Desde a tormenta que hubo a tormenta gorda esta que hubo esta noite, temos todos moitos cruces sin fluido, fastidiounos as proteccións, as tarjetas. A ver, bueno, teño eso que seguir por Lugo adiante. Intentaremos que se vaya recuperando pouco a pouco, pero é que hai bastante canteira, verdad. Sentí unos tronos fortísimos, mirei a ventá, bueno, hubo un que hasta temblou un pouquiño a casa, non? Foron moi grandes. E nada, baixei todas as luces e os electrodomésticos, apaguei todo. Eran as 12:10, por aí máis ou menos, cando empezou. Entón xa sentindo os rayos e eso, entón baixei as persianas todas porque me asusteime un pouco, pero foi cando me acostei. Me levantei da cama toda asustada e foi un enorme, os lóstregos enormes e un vendaval que, madre mía, parece que inauguraba a terraza enteira de agua. Entonces levantei-me toda asustada cos lóstregos e eso e só quedou nun susto, la verdad. Pero bueno, que se me marchou a luz, volveu, puxen unha vela que por si acaso se me iba a luz. Pero o ruido, vamos, horrible, horrible. E agora pola mañá, pois que non temos ascensor, claro, chame, dice que teñen moitas incidencias, por culpa dice por iso foi da tronada todo. E claro, e logo agora veño aquí a Ronda de Fingo e a pasear a Cadeliña e vexo que os árboles caídos, o sea que foi asombroso. Os bombeiros de Lugo tiveron que traballar arreo para atender as incidencias dende a tronada, tanto para retirar as árbores como os cables caídos. Sobre todo, pois isto, árbores, ramas que atravesan pois rúas e carreteras, estradas. Houbo tamén, según me comentaron os compañeiros do turno que saiu agora, que houbo tamén un cable de media tensión polo Paseo do Rato, polo Río Rato e, bueno, e agora de feito aínda estamos traballando. Vamos xa para outras dúas saídas máis. A previsión do tempo é que siga chovendo o resto da semana, coa posibilidade de que volva a tronar o xoves vindeiro. En boa parte da provincia de Ourense hai alerta amarela por treboadas dende as 12 da mañá. Alerta que se prolongará ata as 9 da noite. Onte xa as treboadas trouxeron chuvias intensas e vento á zona sur da provincia sen causar danos importantes. O temor é que estas treboadas poidan danar a uva en época xa de vendima. A semana pasada, as praias do norte da provincia de Lugo recibían as primeiras carabelas portuguesas da temporada. Segundo os especialistas, este ano tardaron en chegar. Estano facendo de maneira moderada. De feito, no 2025, a estas alturas, xa había varios areais coa bandeira vermella decretada pola presenza destas medusas. O Servizo de Socorrismo das Praias lembra que non se debe tocar porque teñen uns tentáculos altamente urticantes. No caso de entrar en contacto con elas, hai que pedir axuda no posto de socorrismo para avaliar a lesión. A presenza das carabelas portuguesas responde, explican os biólogos, o quecemento das nosas augas. Sí, a verdade é que sí, que temos aquí unha temperatura cambiante, antes tiñamos augas moi frías aquí en Galicia e a verdade é que este ano estamos vendo un aumento da temperatura que é lóxica e que estamos aquí considerando que é o aumento de todo tipo de animal acuático, non?
Esta semana o tempo vai ir máis fresco, xa o saben, pero a calor abafante das últimas semanas está cambiando a cesta da compra. Para combater as altas temperaturas, os consumidores están mercando máis verduras e fruitas, sobre todo as que teñen un alto contido en auga porque resultan máis lixeiras e máis refrescantes. O melón e a sandía atópanse entre as froitas máis demandadas estes días de altas temperaturas. Melón, sandía, peladillo, toda la fruta que tenga muchísima más agua es la que se consume para llevar a la playa, para el picnic. Porque o seu sabor refrescante e o seu elevado contido en auga fan que sexan unha boa opción, especialmente cando aperta a calor. Mucho calor, entonces sí, fruta fresquita. Para combater a calor. É menos mal que estamos na Coruña, que si estamos fora de Coruña morremos. Hace mucho calor, el melón y la sandía están muy ricos, pero yo como todo, como peras, como manzanas, como ciruelas, yo todo. Cogimos todo fruta de verano, aprovechando que ya estamos en las últimas semanas. Peladillos, melocotón, cerezas no, que ya se acabaron. As cereixas xa se despediron, pero non foron as únicas. La cereza sí, pero bueno, la cereza estamos casi en septiembre. La cereza, como mucho, finales de julio e primeros de agosto. A cereixa, por exemplo, un montón de xente ven preguntando por elas e xa non as probaron prácticamente. Los albaricoques, los paraguayos ya van bajando de calidad, pero todavía le queda por lo menos 15 días. Porén, pouco a pouco irán chegando novas variedades. Melocotón calanda, ciruela fraile, hay alguna que todavía tiene que llegar. Por ejemplo, el mango que viene de Granaces sí que se está retrasando, el mango del cielo, que yo creo que ya tendría que estar aquí, pero por ahora no vino. Se está vendendo bastante esta uva mencía, que é galega, que tamén era unha cousa que normalmente usabase só para viño, agora de repente a xente a quere para comer. No mercado ahora é un pouco sorpresa. Vamos a tener que ir con él. Polo cambio climático. En canto ás verduras, a leituga, o tomate, o pepino ou o cabaciño cobran tamén especial protagonismo para facer ensaladas e pratos fríos, opcións apetecibles cando soben as temperaturas e andamos á procura de comidas máis lixeiras. Fíxense, poder pasear polas rúas da túa vila a escala, gozando das fachadas dos edificios máis singulares. Iso poden facer os redondeláns grazas á exposición de maquetas de Gene Muiños. Na mostra, que se pode contemplar no multiusos da Xunqueira, hai máis dun 100 de maquetas e case o dobre de edificios, desde a Casa do Concello ata o convento de Vilabella. Tamén o mercado, unha verdadeira cidade en miniatura. Van ver. O Concello, o Mercado ou o Convento de Vilabella son só algunhas das pezas máis recoñecibles desta redondela en miniatura que Gene Muiños leva creando desde hai máis de 25 anos. Fixo que puidésemos pasear por estas rúas imaginarias e sentirnos xigantes a carón da casa en que naceron, estudaron ou xogaron tantos redondeláns nunha experiencia sentimental e inmersiva. Si las pones muy juntas, pues ves la fila de allá un poco mal. Y así, digamos que es más simpático. Acabo de poner un cartelito ahí diciendo, mira, sois como los gigantes de Gulliver, que vais viendo por aquí, y además no tengáis cuidado de ir por el medio porque no hay coches en este. Vila Elisa, a Igrexa de Santiago, todo retratado con todo detalle e agarimo. Empezou polas edificacións máis senlleiras. De casa de indianos, daqueles de tempo, é moi bonita. Outra o concello non, o convento, enorme de grande, tamén foi unha das primeiras que fixen e costoume tamén a iglesia, e sobre todo a zona da igrexa, o atrio que chamamos de nós. No 23 fixo a primeira exposición e moitos redondeláns botaron de menos as súas vivendas ou o seu mapa sentimental da vila. Muitas personas pasaban por min, non fixeche a miña casa. Bueno, o caso é que entón é que eu, para que non se picaran, xa non fixen as tres zonas de redondela onde vivín. Primeiro foi en Santa Mariña, que xa desapareceu aquela casa. Despois foi en Vilabella, que tamén desapareceu. E por último na cooperativa. Esas tres zonas non as fixera, e agora xa están feitas. A mostra, que está a ser un éxito, está en 2 salas do multiusos de Redondela ata o 15 de setembro. A arquitectura da vila é un xeito de coñecer a historia dun pobo. O resto do ano as pezas volven embaladas ao almacén de Gene, unha mágoa que a historia da vila e das súas rúas e casas quede sepultada baixo o celofán.
Pois que maravilla de iniciativa. Ata aquí as historias do Galicia Noticias. Grazas por acompañarnos, pero non se vayan, que continúa xa o telexornal con Carlos Amado. Que pasen boa tarde, volvemos vernos mañá un pouquiño antes das 2. Adeus.